Saca peito por elas, ese é o lema da campaña deste ano da Asociación Española contra o Cancro. Como cada 19 de outubro, este colectivo saiu á rúa para celebrar o Día Mundial contra o Cáncer de Mama e seguir recordando á sociedade a importancia do diagnóstico precoz. Fai un pouco referencia a unha homenaxe a ese movimento que desde os anos 70 se leva facendo por mulleres de xeito internacional para dar a coñecer este tipo de cancro, para visibilizalo, para facer que se investigase tanto, ¿no? Conseguir que hoxe en día teña unha tasa de supervivencia superior ao 90%, ¿no? Por outro lado, tamén saca peito é unha forma de dicir que aquí estamos para dar a cara de alguna forma, non, polas persoas que actualmente estén pasando por esta enfermidade. En España diagnostícanse máis de 30.000 casos de cáncer de mama ao ano. De feito, é o tumor maligno máis frecuente entre a poboación femenina e o segundo entre a poboación xeral. Por sorte, 9 de cada 10 pacientes conseguen superar a enfermidade. Ao longo de 2019 se diagnosticaran en España máis de 33.000 casos, non? Supón un aumento de un 7,5% dende o 2012, non? Cando había alrededor de 30.900 persoas diagnosticadas deste tipo de cancro. En Pontevedra, especificamente, sabemos que no que vai de 2020 levamos xa 731 mulleres diagnosticadas desta enfermidade. No noso país segue existindo unha falta de información sobre este tipo de tumor, un problema que moitas veces será medo e ansiedade entre os pacientes. Por iso é fundamental sair á rúa cada 19 de outubro para dar visibilidade a esta enfermidade e seguir sacando peito por todas elas.